Pois moi boa noitiña. Estamos a xoves, mañá remata a tempada en ACB. E o broche de ouro é un Valencia Basket Breogán no horario das 21 horas. E temos conosco as peñas do club, que todo o ano estiveron aquí. Alex Cedrón da Peña en Breogados, moi boas, Alex, que tal? Hola, moi boa noite. David Ojea da Peña Breoñáns, como estás? Moi ben, moi boa noite. Dula da Peña Breogán, que tal, Dula, como estás? Moi ben, boas noites. O partido do fin de semana pasado, se queredes tocar un poquinho, o partido contra Granca ou pasamos palabras xa directamente? Como queiras. Veña, Alex, que faz vos resumes. Pequenos detalles, foi un partido, bueno, que se intentou competir moi mermados físicamente, con certos detalles que, bueno, non se cumpliron, que ao final pues, son os que nos dan un pouquiño estar no partido, que é unha defensa intensa e un rebote importante. Fallando eses puntiños, pues despois o resto tiras de calidad e hasta onde aguantas. Non había a tensión de ter que sobrevivir, o sea, son partidos que realmente chegas moi desganado. A ver, un partido onde tiraches de corazón, non houve deixadas en ningún momento, pero sí que, sobre todo a partir de mediado do terceiro cuarto, as forzas acabaron, touse moito. O equipo deu o que deu, tal como chegou a este final de tempada, coas baixas de Hilliard, ou neste partido sen Atit e sen Saco, ao final estabas con 10 xogadores, os cales Eric está moi tocado e Hughes, pois, mellor non falar. Non está. Como se non estivera. Pois sí, vimos xa sofrindo, non, un pouquiño dende atrás, non, esas circunstancias que nos fan que, bueno, pois que non esteamos pois competindo. Eu penso que onte, bueno, xa me perdín, non sei, foi antonte cando saliu a entrevista de Kurucs, non, que lle facía esa pregunta de, bueno, de se había estímulo, non, para competir nestes partidos así a final de temporada, non, escapábaselle algo, non. Son profesionais, son deportistas, quen fixo algo de deporte sempre quere gañar, non? Pero é certo que, claro, cando non tes unha presión, algunha motivación así extra, pois ás veces pois non faz un esforzo maior. Si ben é certo que pois como din os compañeros, non, a gasolina non chega. Pois gustaríame que mellor que cas peñas do Brogán facer referencia ao derradeiro programa da tempada que fixemos de O Noso Básquet, dedicado casi en exclusiva a Lugo, ao Brogán, a verdad. Se vos parece, empezamos ca vosa opinión sobre estas palabras de Artur Kurucs. Para mí es la prioridad, o sea, no es secreto que este equipo pues está en nivel económico que está, o sea, yo si me quedo aquí es realmente para invertir en mi futuro como jugador, entonces ahí es la decisión ahora mismo. Pois, unhas palabras bonitas que quedan ben, eu penso que foi bastante sincero en canto a que poñendo as cousas en riba da mesa, non por unha parte a nivel económico prácticamente en calquer equipo da CB vai conseguir máis, pero aquí ten unha estabilidade que é eso que di el, unha inversión de futuro que das luego unha inversión de cara ao futuro de o que deixas de gañar agora, gañalo, recuperalo en tempadas posteriores fora, non? Eu sigo vendo difícil a continuidade de Kurucs porque ao final a pela é a pela. É o lóxico nun xogador profesional que ao final é a súa vida. Pero bueno, mentres que non está a cousa pechada, sempre queda a esperanza e oxalá siga. Sí, a ver, é complicado o decir, pues vou perder de gañar, ou vou perder, non, deixar de gañar, por mellorar os meus números, a miña confianza, crecer no xogo, e ao final, pues bueno, e é unha inversión. Eu creo que, bueno, demostrouse con algún xogador que saliu de aquí moi prematuramente, que iba con atisbos de, bueno, de ser unha estrella, tal vez o acelerarse demasiado, pois cortoulle un pouquiño as alas, a progresión non foi tan boa como se esperaba. E entendo que Kurucs, pois bueno, ve ese detalle, que aquí pois dáselle continuidade, ten minutos, ten confianza da xente, a xente está o apoñando,
o equipo directivo igual, os entrenadores están con él, entonces, pues bueno, eso tamén creo que pode tirar un poquinho que se quede no Breogán. Está claro que por presupuesto non se vai quedar. Bueno, penso que teno claro, hai cousas que que bueno, que nos favorecen como é a situación que comentara, non? Esa relación que ten con Luis Casimiro, e penso que para él tamén é moi importante. Aparte de, bueno, de ese crecemento a medio, a corto, medio, largo plazo, non? Porque, pois eso, analizaba que a súa, bueno, que a vida deportiva hoxe en día podese alongar, el aínda vese novo, ten ganas de mellorar, necesita xogar para eso. Así que, vale, poden vir ofertas altas, pero penso que non é o que busca. Que é o que busca? Pois a mellor oferta deportiva da mao dunha oferta económica razonable, non? Supoño que aí é donde peligramos, que veña outro proxecto similar ao noso, que lle aporte pois tempo e xogo, e que lle aporte máis unha oferta económica maior que a nosa. Pero bueno, que sigo dicindo, non? A experiencia deste ano, o xogar aquí, o que recoñeza estar a gusto e sobre todo que teña bo feeling co adestrador é o que levamos de entrada ao noso favor. E o segundo dos protagonistas referentes ao Pacto Universitario é Fren Castro, o diputado, vicepresidente da Diputación Lucense, perdón, falaba pois, do marcador, un marcador Zeppelin con a luminosidade incluída, etcétera, etcétera. Non sei a vosa valoración da entrevista completa, Calé. Sí que estamos traballando para que haxa un espectáculo audiovisual, digamos. O tema marcador tocará na hora xa o vídeo, pero entón, para a xente que está vendo este programa, o tema de iluminación sairá para o xogo de luces desde o marcador central, non? Sí, están, como temos que ver o das cargas da cuberta e tal, que vai todo moi xusto, pero en principio o que me transmiten as empresas que aí andaríamos chámanse robots, que son como os dos concertos, os das discotecas, e a idea é, bueno, se non exactamente no videomarcador nesa zona, e con eso, bueno, pues son incluso, bueno, será todo opinable, pero son tamén un pouco máis versátiles que solo que os LED. A ver, por unha parte, vese que os mínimos parece ser que se están a cumplir. Gustoume, por exemplo, que sí que se falara de que está xa prevista o tema das melloras nos espacios comunes, sobre todo dos baños, penso que é moi necesario. Pero, bueno, tamén hai cousas que para min quedan no tinteiro. Para min hai unha cousa agora mesmo que pareceme vital no Pazo, que é o tema do clima, da aclimatización do Pazo, que a verdade que ao menos nas gradas, nós aínda que estamos nas peñas, que estamos na parte baixa, aínda se respira algo, pero cando subes a cara a parte de arriba é sofocante. Hai partidos onde casi non se dá respirado, incluso en días do ensino, xa non só no Broán, no día do ensino que aínda hai menos xente, dis, bueno, fai menos calor da multitud de caixa, que aínda se hai días que non se respira, non? Pero, bueno, sí que eso me falta, é un tema que penso que é importante, e despois o da cuberta, como eu non son experto nestes temas, teño que dar, alo menos, mentres que non haxa problemas, dalo por bo, esperar que saia ben a cousa, e o tema do marcador central, pois, é o que hai, esperamos que saia a cousa ben, pero, bueno, é iso, faise un pouco os mínimos, faltan algúns detalles importantes, e, sobre todo, despois está o tema da ampliación do aforo, que é un tema, penso que po futuro a medio plazo do Broán é vital, porque necesitas eses asentos de máis, ese aforo de máis, tamén é imprescindible de cara ao futuro, porque son cartos e forma de recaudar, de conseguir ampliar a masa social, e sobre todo de que agora mesmo tes un problema que durante toda a nosa vida, ben o poden dicir David, vos os dous Joses, de toda a vida os colexios que iban as invitacións aos colexios, a xente nova, que ao final é a forma de ir metendo a roda do broganismo do Broán vaya adiante, vaya continuando, non? Entón,
queda ese tema, e para min nese tema sí que ten que ir penso que a mellor solución é un pazo novo, e sobre todo, como xa temos falado de outras veces, un pazo novo que sirva maiores para facer outras actividades tamén culturais e que traia dinamismo e que aumente o ocio da cidade e da provincia. Vaya tocho, No, que non deixa, xa non deixas lugar a decir nada. Bueno, eu Dula, co teu permiso. No, a ver, que xa temos falado moito deste tema, non? Bueno, o Gallá, pois, puidera a cidade, non, dispoñer de un edificio, dunha instalación multiusos con unha capacidade pois maior, non? Que permitirá, pois, tamén avanzar, non? Neste tema o Breogán é o que di un pouco Álex, non? Temos cuberto o cupo de abonados, pero a costa de non poder seguir incentivando, pois traendo colexios e ampliando esa masa social, non? Salva falaba tamén días atrás, non? Deses 300 que quedaron fora. Que quedaron 300 ata o día que decidiron parar porque probablemente foran moitos máis. Esa campaña de abonados foi realmente un éxito. Moita xente penso que se anticipou, ao contrario que noutras ocasións, non? Que deixamos o tema do abonado casi ata o último minuto e máis de un quedou fora. Así que estamos perdendo cada ano que pase, porque isto vai ir moi lento, estamos perdendo oportunidades, non? De aumentar esa masa social. Con todo este tipo de melloras que estivo falándose todo está estupendo. A mí, evidentemente, a instalación necesita, xa quedou bastante claro atrás, necesitaba moitos cambios, pero realmente sigo pensando que a prioridade máxima para o crecemento do clube pasa por eso, por ter unha instalación con maior capacidade. Ben sexa facendo unha reforma da instalación actual ou ben sexa pois tendo unha instalación nova, pois como no seu momento falamos. Semella que o tema de facelo no Pazo é complexo, pois eu estou agardando que saia ese concurso de ideas e que veña alguén e nos estampe na cara que é factible. Pois falábamos aquí antes of the record, non? Xa se falou varias veces. Facer un anel exterior, quitamos a cúpula e ampliamos. Complexo, sí. Difícil polo tema de que o clube ten que seguir competindo. Penso que hoxe en día a nivel de obras hai moitas cousas que se fan, que se fixeron e que se poden facer. O que pasa que hai que ter vontade para eso. No concurso de ideas aporto a que fixen antes. Estáse rindo, José Luis. A miña proposta, Dula, que puxo cara rara antes cando falamos, baixar a pista, anular o anel inferior de gradas abatibles, facer un anel con maior pendiente para meter máis capacidade neste anel inferior. Aí queda. Redondo. Dula. Bueno, pues después de dito pouco queda. Eu, por exemplo, era partidario, pues bueno, como se fixo en algún pabellón, de facer unha ampliación hacia o exterior, un anillo exterior a maiores, aumentar o pazo hacia arriba e, bueno, chegado o momento, eliminar a cúpula que existe e facer unha cúpula nova. Todo costa cartos, o sea, está claro que si non conseguimos que as administracións, e non só Diputación, sino o resto, se involucren e den un apoio, esa obra vai ser imposible. Nin esa obra, nin un novo pazo, o sea, é que non nos lo podemos plantear. Necesitamos que os organismos pois vexan que Lugo está co deporte, porque non solamente é Breogán, vale? Que eso a xente vive moi equivocada. Eu, por exemplo, gustaría un novo pazo para que o pazo actual poidan xogar os cativos nel, porque as infraestructuras para os cativos son deplorables. O sea, nadie sabe o que é sufrir nos pabellóns todos os fines de semana. O frío que se pasa. Canchas que non teñen medio metro desde onde acaba a cancha hasta a parede. Que lles poñen unhas colchonetas para que os nenos o golpe o amortiguen un pouco. Eso é lamentable. Cando temos un pazo que, si se construirá outro, podría albergar hasta 6 pistas conxuntas para xogar os menores. O sea, non é solamente pensar en que ampliamos e lle damos un novo pazo pois a Ensino, a Breogán
a Estudiantes, XXX, e que generamos unha infraestructura para o deporte base no cual sí que se pode practicar un deporte de calidade. Iso é o que temos que ver. Pois palabra das Peñas queda gravada entón. Seguro que chega a quen ten que chegar. Imos ca xornada, se vos parece, partido que está neste momento xogándose, logo daremos información sobre el porque vai moi igualadiño o partido entre Girona e Lleida. Comenzamos entón ca xornada que se xoga mañá. Zaragoza, Real Madrid comeza ás 18:30 horas. Victoria do Como Madrid. vamos? Neste momento Girona 7-8, Lleida 6-8, Alex Dula, David. Victoria do Madrid. Bueno, Eu creo que está en velocidade crucero e o Madrid, pois bueno, quere manter os seus números. Vitória Madrid. Madrid tamén. ademais teis o mellor defensor da Liga, que eso é un luxo tremendo, Sí. tremendo. Todos os moi anos ben merecido. fanos reír, co tema do mellor defensor. É moi ben merecido que Tavares Sí, ben o merece, que non reparte nada máis do que reparte. Así falando un pouco en galego. Non ten Surne- culpa que non lle pitan. Tamén, non, por eso, xa sei. Si leva outra camiseta. Bueno, vamos ao que íamos. Surne Bilbao Basket, Barça tamén a mesma hora, ás 6:30. Victoria do Barça. Sí, eu espero que Surne na casa pelee un pouquiño, pero bueno, ao final estes equipos grandes ahora xa están en modo playoff e veñen ca marcha acelerada. Vitória de Barcelona. Pois os compañeiros de Bilbo pasalles un pouco como a nos, tamén están perdendo aí gasolina, así que tamén penso que vai ser victoria plaurana. E xa con preparación, como falabades, dos playoff, chega a Baskonia ao derradeiro partido esta tempada en ACB de Leima Coruña no Coliseo. Pois, por desgracia, pos veciños que oxalá se foran da CB con alegría, pero vexe a terceira victoria visitante de un equipo de Liga, así que victoria de Baskonia penso que como. E eu, pois bueno, desexándolle o mellor, vou seguir sendo optimista e que en Coruña se quede unha victoria casera. Esperemos que disfruten do último partido, que o pasen ben e que o antes posible volvamos ter un derbi con eles. Victoria de Coruña. Pois o Gallá tiene Antula, pero eu penso que vai ser victoria de victoriana. E para rematar esa primeira franxa horaria, Covirán Granada, Moraván Andorra. Pois eu aquí penso que van gañar os amigos de Granada, así que victoria local. Sí, non teñen presión, pois bueno, intentarán dalo todo pola súa xente, victoria de Granada. Pois iba a decir o mesmo, pero este penso que é a oportunidade de desempatar. Opino igual que os compañeiros, sinceramente. Pero, bueno, vou decir victoria andorrana por xogar un pouco. E agora empezamos o viaxe onde sabemos sempre, ás illas. Neste caso a Gran Canaria, o partido nas Palmas, Gran Canaria ou Can Murcia. Es que xogar en Canarias, viaxar a Canarias é moi complicado. Aí queda. Ainda así vexo, a parte de ser local, as diferencias de dinámicas e todo, vexo moi favorita a Gran Canaria e Victoria de Granca. Sí, o Can este ano non é o equipo fiable que foi a temporada pasada, eu creo que victoria casera. Pois sí, últimamente cando penso en Murcia penso en toda a mala sorte que tivemos, non? Porque eu a verdad que víame a estas alturas pelexando con eles. Dígolo de verdad, porque dende eses partidos en Cataluña, se as cousas foron de outro xeito, aí estábamos con eles. Pero bueno, eu estaría en Valencia, cago no demo, veña, pois sí, victoria Canaria. Baxi Manresa, La Laguna, Tenerife. Con el MVP Marceliño Huertas. Para mí máis que merecido o MVP de Marceliño Huertas. Eso como primeiro, non? A ver, Manresa na casa é un equipo forte, pero que Manresa está nunha racha que se lle acabou a gasolina. Outro equipo máis o que ao final de tempada fixese longo, non? Para min, ademais, para consolidar ese segundo posto de cara aos playoffs, que penso que vai a ser moi importante nunhas
previsibles semis entre Tenerife e Valencia, eu penso que vai a ser vitoria de Tenerife. Eu creo que, bueno, Manresa está en horas un pouquiño baixas. A temporada faisenos larga, os equipos medios baixos. Tenerife, pois, bueno, está no seu dinámica. É o que falamos, os grandes están en modo playoff, manteñen a velocidade. Vitoria de Tenerife. Tenerife. E para rematar casi a xornada, Unicaja que recibe en Málaga o Juventude de Badalona. Unicaja na casa, vitoria de Unicaja. Eu levo toda a temporada en Unicaja, que vai ser o campeón de Liga tamén. Xa foi de Copa, entonces non pode fallar. Málaga. Unha malagueña, non? Aí está. Pois rematamos escoitando o voso derradeiro vaticinio da tempada. E non podía ser outro xeito que co Valencia Brogan. A mala pata rematar con este pronóstico, pero que está clarísimo, penso. Vitoria entre 10 e 20 puntos, ainda así o Brogan penso que vai dar a cara a lo menos este o terceiro cuarto, vitoria de Valencia. Eu, como ao final levo toda a temporada con unha dinámica moi clara, que é apoiando sempre o Breogán, seña que seña o rival, non vou cambiar, vitoria breoganista. Sempre breu. Pois para rematar, lembrar dúas cousas. Primeira, que imos ter un sorteo nos tweets Blue Sky das Peñas e tamén por medio do Facebook de Brogan está en ACB para sortear unha bufanda da Peña Brogan co xogador que vos elixades da tempada. Dula, como é a bufanda? Pois é a última que fixemos. Abrigosa, non? Exactamente, que é das de toda a vida, de tela gorda. A donde poden enviar, Alex, no voso caso, onde poden enviar as votacións? A que conta? Pois a miña mesma persona, persoal, arroba terro, non sei de memoria. Cedrón / 23. Sí. Es esa, correcto? Sí, fasme un lío, pero sí, veño. E os mariñanos onde poden recibilas? As votacións para xogadores. Logo xa a semana que ven facemos escrutinio e demais. Pois a conta da peña é brionans@gmail.com. No correo, millor, sí, millor aí. Duran, no voso caso? Pois eu terei que poñer a miña personal, agarimo22@hotmail.com. agarimo22@hotmail.com. E aí logo votaremos, colleremos, miraremos que foi o xogador que máis votos recibiu para o sorteo, que veremos como é o sorteo, da bufanda que estaba comentando Dula. Digo, veremos como será o sorteo porque mellor quedamos pasados de voltas. A segunda cousa que faremos a semana próxima, durando 20 minutos nada máis, o que vai ser a tertulia, eso seguro que vanse facer. Faremos como ano pasado. Habrá oro negro, habrá amigos de Leima Coruña e daremos tamén as notas a cada xogador que pasou este ano polo Río Brogan, cos mestres Alex, David, Dula e algún máis, xa digo, do Leima Coruña. Creo que é apetecible, non? Para rematar a tempada así. Sen duda. Logo. E cantarei. Olliño, olliño, olliño. É que non agardou a que yo dixeras, Era a derradeira pregunta de hoxe. Se iba a haber un cante aí ou non. Se iba a botar peito para fora e cantar algo. A ver se había eso. Oye, unha aperta moi grande, grazas por todo. A semana que ven, creo que va a estar ben a historia. Boa noitiña, unha aperta. Alex, David. Chao, Dula. Forza Breo.